Facemos pregunta. Sí. Podes ir, colles aquel pimiento, entra por alí, pasa. Aquí vai a muller coller agora aí uns pimentos pa a noite. E vou levar uns pimentos. Estas de aquí que está Oh, tirada, estes son mira. pequenos. Esta de aquí que está tirada. Mira. Ai, sí. Collemos alí algo. Pero agora faise vello. Isto agora xa hai que arrincar todo. Aquí hai nabos que labrei, que era donde tiña as patacas. Que son noces. E esos son nogales, son nogueiras, pa noces. Están moi guapas, ten moitas este año, eh. Sí, ó. Aquel é o galleiro de uvas. Ya aquelas son as uvas, o galleiro de uvas. Eh. E isto sin química, non? Dime. Digo que isto non vai con... Isto vai todo sin química ou? Sí, Sí, esto no, aquí sí. química no, que va, nada, nada de eso. Nos a fruta non lle damos. No, a fruta non, aquí non botamos nada de química. Aquí teño un pumar que está moi chulo, eh. Ten unha carga que baixa ao suelo aquí. Como? Ten unha carga que baixa ao suelo, fíjate. Déixalle co colla a cámara. Mira por aquí. Mira por aquí como está, eh. Pero remazás, eh. As que hai no suelo. Digo, temos que ir a pallalas, eh. Isto é monda, mira por aquí. Opa. Yeah. Pero baixa ao suelo, fíjate. Ai, madre. Está doblado. Sí, hombre. Pois tedes que empezar a darlles uso ás mazás estas, eh, porque... Sí, estas ahora... Madre, mira, mira. Hasta ahora non che pasaban, eh. Que eu xa mirei un destos días non pasaban, pa maduras non pasaban aínda, non. Pero ahora sí vamos collelas e botámolas en caixas. Ya lá temos fruta casi todo o inverno. Sí, hombre. Que fruta tedes aquí? Aquí temos a Goldie e a Reineta. Hai varias, despois hai outras, as verdiñas lles chamamos nós. Hai outras moi rojas, teños alí na aira, xa as veremos. Aquel está precioso tamén. Esta é boa terra, non, pa a fruta? Sí, hombre, esta é buenísima, moi caliente. A fruta quere calentura. Sí. Xa leva abondas. Sí, no, aquí hai fruta, sí. Oh. Está o suelo cheo delas. Está bueno, claro. Esta fruta é... Digo, así para... Habitualmente, que cenades? Pois, atrás do que comemos. Home, de postre, oh. De postre, mazás, Home, sí, si queremos comer unha fruta polo día, naide nos quita, non sabe? Claro que comemos, máis que... Pero no, atrás da comida, pois, collemos unha caixa de mazás, bueno, pois, cómese un cesto. É como esta. Bueno, pois casi que é verdad, eh? No, dime ahora. Sí, hombre. Plantáchelo ti? Planteino eu, eh? Sí. De trouguera unha cariña de pumar así, que me dera o meu xenro na Coruña, e púxena aí, aí lo ves. Precioso, eh? Eu traigo todo alí, que el ten unha huerta de fruta. Traigo alí os inxertos, eu inxerto, sei inxertar. Inxertos, e xa che enseñarei todo por aí que teño inxertado alí na outra horta, xa verán que teño inxertado alí. Bueno, todo, está todo pola miña mao. Ese mismo de arriba enxerteino eu tamén. Ese é a Golde. Pero este año colleu menos. Alí hai unha pequenucha que aquela é brava, vai brava. Que ten que ter así un bon tempo aquí? Que é o que lle dá esta terra ao clima? Que é o que lle dá ás plantas, á fruta? Bueno, o terreno é moi bon, eh? O terreno é bueno. E despois isto é moi caliente, moi soleado. O que peligra moito isto aínda corre ben para arriba, aínda está un pouquín alto, e as xeadas, sí, pois, a fruta que vén de cedo, vén unha xeada, apáñala, e xa se queda pa aquel ano xa non hai. Pero este año veu moi bon inverno, e non viñeron xeadas casi de nada. Entonces, pois hai fruta a montón. Ah, sí, hombre, tú mira pa aquí como está isto. Non é bon que se adelanten as cousas, verdad? Bueno, <laughs> en certos casos, claro que non. Porque se a fruta vén máis tarde, non peligra. Non peligra haber unha xeada que a colla. Va. Pero eso tamén pasa aquí porque a Fonsagrada o clima aquí é... Ai, claro, Bueno, aquí, home, claro, en é frío, é moi frío. Este pueblo aínda é moi soleado, ben ves que sale o sol aí, e dáche todo el día casi. Ahora Fonsagrada non hai que comparalo, non hai que comparar isto con Fonsagrada e Fonsagrada con isto. Fonsagrada é un sitio moi frío, Fonsagrada. Hombre, está moi alto. Está, pasa de 1000 metros arriba, 1100, anda aí. Claro. E aquí no. Ah, aquí no, aquí está a pouco, aquí está, non sei, está o río abaixo, ese é o río xa ese. E vai un río bastante grande. Vides os dous, así habitualmente, cando vides coller fruta? Sí, é como cuadra, pois vimos casi os dous. Outras veces viña eu solo. Bueno, é como cuadra, eso, depende pero sí, máis ben os dous, claro, porque máis fan catro maus que dúas. Pero eu quedo facendo os meus labores na casiña. <laughs> Esto ten que tamén facer a comida e algo de limpeza por aí, pois tamén lle chega o dela, claro. E usted axúdalle? Ah, eu moi casero non son, eh. <laughs> Eso xa o digo por diante. Eu moi casero non son, non. Eu gústame máis afora. A ver, veña usted aquí, dígame eso. Axúdalle algo na casa? A ver, como é? Axúdame pouco, eh. A mañá levántase Está moi queixosa, eh. Sale por aí, de vouche pa tal sitio. Vouche pa a leira ou vou aos estrumes que ten colleito aí adiante. E marcha e eu quedo ben sola, porque eu <laughs> fago por alí o que me parece, ala. Hombre, claro. Como ande o burrín pa diante, xa está. Anda todo ben, verdad? Claro. Ai, virgen. José. Dime. E que tal se vive aquí? Aquí vívese bien. Ui, como reis. Bueno, hombre. Aquí vive, sí. Sí, hombre, habendo salud, aquí estase ben. Sí, Estando xuntos? Estando xuntos, pois mellor. Aquí habendo salud, pois vívese ben, hombre. Sí, hombre. É un pueblo moi tranquilo. Isto aquí, non hai ruidos, xa ves, non hai ruido de coches, non hai ruido de outras cousas, é un pueblo moi non hai maquinarias, non hai, bueno, aquí estase, pois, estase ben, hombre. Vai, con tranquilidade, vai, pa nós, pos viejos é mellor. Porque eu vou, por exemplo, algúns días aí pa Coruña, veño mareado dali, xa estou rabiando por marcharme. Porque alí cos coches pa un lado, coches pa outro, aquele que rumba aquela máquina, cala, hombre. E rañen os fillos con el, porque ven para casa, eu quedo alí. Esta quédase máis Eu quédome alí. Esta vaille máis aquelo. Eu non, eu estuve aquí moi tranquilín, moi tranquilo. E Sí. por que lle vai máis aquelo? Pois, porque alí dan unha comidiña preparadiña e todo, <laughs> vou pasear cando quero, eh. <laughs> Home, claro. E aquí se quero comela teño que facela. E así. Pero bueno, polo menos a apañar, axúdalle José. Sí, este dobrégase ben. Ai, xa sobra, Sobra que? <laughs> Barrigoa. Xa sobra barriga, eh. Que vai me fas? Oi, ninín, eu non sabía que había isto Home, aquí. sí, hai que vir a apañar isto. Uf, uf, uf. Isto é unha vergüenza ver isto. Ala, ala, deixa estar. Toma, levas. Levas, ninín. Vaya. José. Sí. Esto todo trabállalo tú solo. Sí, sí, hombre, sí. Aí labrei patacas, aí. Eso Ese sí que cacho non axudou, eh. tuvo de patacas. Castello xa na casa non monta nada. E ese cacho tamén tuvo de patacas. E saquei todo. Veu un día un xenro a axudarme solamente. Pero como repartes o tempo? Ai, hai que ir dando. Esto ahora quero arrincar todo pa poñer aquí pa ano que vén patacas. Pero ven xa a mañá, Isto hai que arrincalo. aí hasta polas Sí. 12 do día. No, eu veño un despois pedazo, eu non pa casa. estou todo o día zumbando, non podo, que non podo, eh. E veño aí 2 horas, máis ou menos, e despois xa paro. No, non me apuro, no. Non podo tampouco, claro. Sí, pois. Pois alá, se queren eles. Ah, eso está ben tamén, eh? Está, oh. Sube, sube, sube. Sube. No, xa te vei. Xa te vei desde aquí. Tú xa vas cazao, agora xa vas. Lino, ven pa cá. Xa marchou por non ver. Ai, claro. Deixa, muller. Ahora cando veña a guerra, vou voluntario. Eu vou voluntario á guerra. Bueno. Cerraremos, non? Cando volvamos despois, aínda podemos ir por aquel lado, que baixa a pista hasta alí, Pois e xa vimos por aquí. Hola. Pasando o tempo. Que? Vou pasando o tempo, sí. Facendo algo por aquí. Claro. Eu vou ter que levar unha. Ah, pai. Xa. Ala que vos vou dar algo. Ai. Sí. Temos pasado moitas tardes aquí. E conversando, lendo por aí algo nun libro, que hai libros aquí dentro. E bueno, pasando o tempo así. Porque nós agora, claro, ás discotecas non vamos. <laughs> Somos moi maiores pa ir ás discotecas. Non como a xente nova, pois, ao vir a noite, bótase. Pero nós estamos por aquí, pasámoslo así. Así como vamos podendo. Ben. Que é o máis malo que vos podería pasar? Hombre, pois eu non teño, non sei, non teño moito que dicir a eso, por exemplo. No. Bueno, Eu, cousas malas. Algo que se lle teña medo. No, pois no, eu cousas malas, pois case non che teño que dicir a eso. Non hai problema, non. Non teño problema por aí, gracias a Dios. Sempre pasamos bastante ben. <laughs> Non hai. Bueno. E Mérita que me dice? Pois eu digo tamén que pasamos ben, en cuanto que eso, home, ven momentos que escuadra regañamos algo. Bueno, Pero porque ten ela a eso xa é de culpa, todo o mundo. ten ela a culpa sempre, ves? Ai, eso dícelo ti. Quen ten a culpa, Mérita? Quen che parece que a ser? Pero ben, no. Home, xa, sí, oh, despois dali un pouco xa pasou todo. Eso nada. <laughs> Eso é todo. E como fai para que se pase rápido as cousas? Bueno, hai que... Eu non lle falo, pois fala el cando queira. Hai que o xenio pisalo, bueno, hai que ser como hai que ser, e xa está. Porque estar enfadados non dá resultado, non dá resultado ningún, iso é unha tontería. Que ten algo xente, por exemplo, que está aí tempos e meses e ao mellor anos, no, bueno, No, anos. No, tontería, no. Eu coa muller, hai outra persona, bueno, se me o merece, pois eu teño o meu xenio, claro. Claro. Pero non, coa muller non, bueno. Como vos conecestes? A ver, vasmo contar. Hombre, sí, oh. Conocémonos aquí. Este iba cas ovellas. Aquí, no, cas ovellas eu daquela Ou que cas te conocín, xa eu xa non iba daquela. Eh, pois viña xa era, pa miña casa pola vila. Xa era un chavalón. Iba á casa dela pola vila, porque esta foi desa casa de aí. Estaba cerquilla, verdad? Sí, foi desa casa de aí. Donde veis a muller e a cuñada desta. Bueno, pois estaba por aquí, había pola vila, eu como tocaba gaita, pois despois sempre pois, nos quedábamos algo pa falar nosas cousas, claro. Desde Facíanse pola vila sei adiante na capilla. E adiante na capilla facíanse Había bailes. os sábados e os domingos. Facíanse bailes, sí. Antes, buf, como unha festa. Como era el cando era gaiteiro novo, Emérita? Era moi guapo. Tiña un pelo máis onduladito. Muchas gracias, eh. A ver, dígame algo que recorde del así cando chegaba. Algo que se lle veña á cabeza que recorde. Eu? Sí. Eu que che vou dicir, neni? Un recordo que se acorde cando era mozo. Cando era... Marchabas pola vila a tocar afora e eu quedaba enfadada. Sí. Pois non podía ser. Había que ir a ganar el dinero. Ah, sí. Claro. Pero bueno, despois, iso outro día, pois xa era pa volver a estar xuntos. Había que pensar eso, xa estaba. Ahora as parellas non duran como vos. Ai, non. Ah, eu non sei. Casi, Home, como que non algo sabe? veise, pero... Veise moitas que se separan, eso. Sí, bueno, había xa algo daquela, bueno, ao cambio dos anos. Por que credes que se separan ahora? Están xuntos e ao ano sepáranse. Por que? Que non saben, nin... Eu, eso, eu non sei, eu pa min é algo de vicio que hai na xente. Parécemo, eh. Daquela había menos vicio na xente, a xente estaba moito máis aplomada. Ahora a xente, pois, loquéase moito máis e anda máis ao vicio. xente ao mellor pensa de cambiar de compañía, digo eu, porque lle parecerá mellor aquela ou aquela parece mellor aquela, non sabe, porque iso depende dun e depende da outra parte. Depende dos dous. Non é dun solo, por exemplo. E así é a cousa, claro. José, que ten vivir xuntos sempre? Dicir que é o que ten, así estar sempre xuntos. Bueno, eu paréceme ben, eu eso digo ben. O matrimonio, se se leva ben, pois sempre é bonito estar xuntos, sí, hombre. Sí, eso paréceme ben, moi ben. Sí, hombre. Porque por iso hai separacións agora, porque claro, se non se levan ben, ou perden aquela cousa que é a amistad, que é o gusto do matrimonio, pois por iso algúns sepáranse, claro, chegan a eso. Outros, de momento, pois gracias a Dios estamos bien, como sempre. Respetámonos, o matrimonio, e é unha cousa, creo que é unha cousa honrada. Inda eu, po que mellor o vexo, ou po que máis o vexo, é polos fillos, ves? Porque os fillos sinten moitas cousas, porque pérdese, eu pa min pérdese honradez, pérdese, parécemo, eh. O respeto. Sí, paréceme, é perder honra, eu, pa min, polo menos, pa min digo eso. Ahora. Que é perder a honra? Hombre, pois perder a honra e perder, pois é apartarse, desapartarse, o matrimonio. Eu, pa min é unha cousa fea, fea. O matrimonio, apartarse, pois é unha cousa fea, porque cando se casaron queríanse. Solo hai que pensar eso. Porque o que se vai casar, se non lle gusta a compañía, eu creo que non se casa. Eu se non me gustara a compañía non me casaba daquela. Digo así eso, eu. Eu sinto así, por exemplo, eso, va. Pero de todas formas, o gaiteiro era o gaiteiro, cando iba ás festas. Tú eres moi correcto, José, pero hai que falar de todo tamén. Bueno, eu creo que digo todo ben, eh. Bueno, a ver, dime como vicha a primeira vez que viche a Mary, te acórdala? Sí, hombre, sí. Parecía unha chavaliña, era moi nova, porque era un ano máis nova que a mí aínda. Era moi guapa. Era guapiña, a nena gustábame, era unha chavaliña. Ai, Dios mío. Sí, empezaríamos a noviar non sei, ela tiría 16 anos, eu tiría 17. E bueno, pois, claro, foi así. Era, gustoume, muller, eu tuve máis novias, eh. Non chico por que negarcho. Ela sabe, non sabe. Eu tuve novias por aí en varios pueblos que eu iba a tocar, casi en cada pueblo tiña unha novia. Pero ao cabo, <laughs> polo que tiraba, era Porque era da porta. <laughs> Era a emérita, eh. Por eso cando iba a tocar non che facía gracia, oh emérita. Nada. Pero a veces quedaba contenta, a divertíame cos máis. A divertíame por aí cos máis, logo. Ou sendo gaiteiro ligabas, José? Bueno, algo había, oh, algo, non se pode negar as cousas. É verdad, é sempre verdad. Home, eu tiña, algunhas veces se cuadra... Tiña novias, claro que tiña, hombre. Para que fose a divertilos, pois, E queríanme, que era eso, sei, pero ao mellor no, a saber. No, sei que me querían, eh. Eso sei no ben. Sí, sei no ben. Hombre, pero bueno, no, foi así, tá. Bueno, pois. Mereceu a pena. Pois é verdad, claro que sí. Claro. Bueno. Xa estamos. Sí, todos nos Cando En cada pueblo tiña unha, eh. Ai, coche bo. Cando vexan os Ali nosos naquel de alí fillos, tiña dúas, outra aí tal, outra aquí tal. Pois iso hai que dicilo á Cando cámara. vexan os nosos fillos a eso, Sí, a dicir, éranche ben burriños contarlles todo. Sí. Claro, pero hai que dicir, mujeres, eso non está mal, tá, por exemplo. Vaya. Está. Tiñas unha en cada pueblo. Normal, claro. É moi gorda, verdad? Despois de casado xa non. Despois de casado hai que formar Ai, no, despois eu fun formal sempre. Ai, pois me crelo, eh. Sí, hombre. No. Fomos a Suiza, Sí. fomos los dous. Sí, hombre. Eu fui a moitos lados, tocar, fui tocar, eu fui tocar a Madrid. Estábamos tocar alí en un estudio cos chavales da Fonsagrada. E pasáramos moi ben alí, tocáramos alí. Había gente así, estaba aí grabando todo. Alí sí que puñíanse os pelos algo de punta para tocar alí. Así de gente mirando todo calladito. Va, va. Sí, hombre. Mira, de moscas. Claro, non haber festas e iso por aquí. Sí, xa se Claro, perde acábase xa se perde todo. todo. Eu seguín tocando, pois sí, bueno. Salí moito eu ás festas, sí. Pero agora, pois, tamén hai que ir parando, porque os anos, ai, xa hai moitos anos. Anda, que se che quitan a gaita. Nada, non pasa nada. Non pasa nada. No, Se che quitan a gaita, che dicen que non podes volver tocar. Pois tiña que parar. Pero ao contrario, o médico díceme sempre, tú toca o que poidas, porque traballas así, o aire, sale aire, é todo bo. É todo bueno pa salud, por exemplo. Aquelo todo de alí que é? Cual, bo? Aquelo. Aquilo son pueblos, pueblos que hai por adiante. E hai lamas de Moreira aí, veise desde a... Ese enfrentillo, ese é Coto de Lamas. Sí, pero alí Pois pa lá. lamas de Moreira. Vilamayor de Arroxo. Vamos por aí. Pois imos por aí. Que me dicías, José? Que non había un pueblo no que non tocaras. Aquí na rodeada non hai un. Non hai un que non tocar. Sí, hombre. Uf. E eso non é unha vez nin dúas, que sabe, moitas veces. Sí, hombre. Vale, Antes había que facer a asopra festa. algo se quere. No, por aí adiante. Sí, porque a costa quítache o aliento. Estes pueblos barreneiros, mira, naquel pueblo de lá, teño tocado eu anos. De cada 15 días, axustábame po brao entero. De cada 15 días alí, de cada 15 días alí. Alí había un señor que tiña un barín alí, tiña unha cantinella, e alí corría xente, mira, había cada baile, po, había cada baile que era unha maravilla. Bueno, xuntábase muchísima xente. Bueno, a que vai agora, por exemplo, ás discotecas, as que vai ás discotecas e vai por aí aos sitios paces, pois estaba aí, estaba daquela, nas pueblovilas que se facía, que non había o que hai agora, claro. Pero agora non hai nada deso, que va, nada. Non hai nada deso, non. Perdeuse. Perdeuse, sí, claro. Bueno, pois ala, outro pouco, non? Han dicir alí en Coto, vaya festa. E tú non cansas? Que tal? Bien, vos? Pois ben. Oh, genial. Bueno. Escoita, dime unha cousa. Para ti, o tocar a gaita na túa vida, que significou? Que che aportou? Que... Eu, pa eso que me dices, preguntas, a min, a gaita para min foi sempre casi un orgullo meu. Tocar, saber tocar. Gustoume moito sempre tocar a gaita. E, bueno, non son o gaiteiro mellor que eso, pero son un pasable. Non quero tampouco dicir que eu sea o mellor, no? Que hai gaiteiros que tocan pois moito mellor que a mí, claro. Pero bueno, estou conforme con isto que fago, pois eu estou conforme, estou contento. Queres a gaita? Sí, lle quero, sí, sí, hombre. Oiche, cando che digo que lle queres máis a gaita que a muller, eh? <laughs> Tanto non, eh? Sí. <laughs> Tanto non. Ai, non. <laughs> Emérita, mira o que che dice, eh? Sí. Eso non é normal nun gaiteiro, eh? Os gaiteiros son... Sí. De momentiño vamos a... Al sol. Bueno, vamos outro pouquiño, non? José, cantas veces non terás tocado por estes camiños, por esta zona? Sí, hombre, muchas. Queres este sitio? Muchísimas, sí, hombre. Sí. Sí, bueno, isto foi feito de novo, por exemplo, esta pista foi feita e non estaba feita hai anos. Habrá, hai poucos anos que se fixo. Vemos el adiante un, que tes que... É agapito. Hase volver por non Cambiou ir. moito esta zona? Sí, hombre, claro que cambiou, sí. En que? Bueno, porque xa unha cousa é a pista que está moi ben a pista un pueblo, que antes había un camín e andábase mal, os coches andaban mal, camións, por exemplo, coches grandes non viñan, un cocheiro pequeno. Ahora, pois, venche camións que traen as cousas e vale moito ter unha pista nun pueblo, se non vale pa nada. E vexo que sí, eu vexo moi mellorado todo, sí, hombre. Solo na xente no, porque xente, claro, aquí non hai fabricación, non hai fábricas, non hai traballo, entón a xente escapa pa onde hai. A xente está toda na capital, está todo onde hai traballo, porque se non se traballa non se pode vivir, non se vive, non hai dinero. E aquí de que se traballaba? Aquí antes había que amañarse co que se traballaba, non había, por eso non había dinero, non había un peso, non había. Ahora hai as pagas, vívese mellor, hombre. Sí. E salíase máis do pueblo, sálese máis agora que antes. Ahora un gaiteiro pode escoitar a máis gaiteiros, como é? Pois xa casi no, no. Non, porque como ahora aquí si se fai unha festa, pois xa che traen unha orquesta. Traen unha orquesta, sempre hai algún gaiteiro, bueno, pero xa menos. Antes sí, a rabaños, gaiteiros, así. Ahora menos, home, hai algo, pero ahora pois nas festas vén orquesta ou venche acordeonistas ou con sus baterías, está todo xa máis formado, claro. Porque un gaiteiro solo é pouco, hombre. O gaiteiro solo é moi pouquiña cousa. Notas diferencia entre os gaiteiros de ahora e os de antes? Sí, hombre. Eu noto diferencia, claro. Como non vou notar? Claro que sí. Hai cousas hai que dicilas. Porque eu non podo poñerme. Eu vouche dicir isto, eu non podo poñer a tocar con, por exemplo, con Pablo, e Pablo dice que sí, que tal, tal, pero el dice eso, pero eu digo outra cousa, porque eu non toco tan ben como Pablo, non pode ser. Nin como Bieito, nin como Juanjo, nin... Hai gaiteiros moi como Susana, hai gaiteiros moi claro que moi bons, claro. Despois o resto, no, eu no resto non me dá medo. <laughs> Nin estes tampouco, por exemplo, pero, bueno. Non lle tes medo a ningún gaiteiro? <laughs> Ai, bueno, no, eso hai que deixalo. É verdad, home, é verdad. Tes medo a algún gaiteiro ou non? Casi non, eh. Se teño a gaita ben, me poño gracia, eu a gaita doulle algo. Ah, doulle algo, bueno. Hola, buenas tardes. Hola, Gabito. Para algo, para un pouco. Para Estamos de... Para algo. É porque Xa vou tarde. Xa vas tarde. Deica ás 9 haiche tempo. Pero teño máis que facer que eso. Bueno. Ah, eu non sei se quer marchar contigo, a miña jefa, che. Ai, eu Marchamos logo, vámonos. Vamos. <laughs> A ver. Anda cerca, non sei. Mañá vamos, vémola, tocamos alí unha peza, por alí de paseo. Sí, vémola mañá. Como aprendeu a tocar a gaita? Bueno, pois a gaita aprendí a tocala de un chavalín, era moi chavalín eu, empecé a tocar de 7 anos, con pipas de castañeiro. Facíamos pipas de castañeiro, os chavales, cando íbamos cas ovellas, <laughs> e facíamos pipas de castañeiro e fomos aprendendo a tocar así, a tocar. Despois sabía tocar algo xa as pipas de castañeiro. Despois sí, comprei un punteiro, así un punteiro parecido a este, por exemplo. Bueno, despois xa co punteiro, claro, xa se fai casi todo, porque xa requinta, sube, cas pipas de castañeiro, pois claro, non requinta, non sabe, nin sube onde fai falta. E despois sí, despois xa sabía tocar algo, pois comprei unha gaita. E así foi indo a cousa esa, de tocar. E onde é onde se atopa máis cómodo para tocar? Bueno, hai sitios que sona mellor a gaita que noutros, sí, eso, hai sitios mesmo. Eu na miña cociña, pois xa encontro moi ben, mellor que na habitación, porque na habitación, non sei se é que é unha habitación, por exemplo, cerrada ou está todo cerrado, e parece que se come o sonido. Na cuciña, pois, sona moi ben a gaita, resona porque, por exemplo, está azulejado e tal, tal, pois sona moi ben a gaita aí. Antes dicíame que o aire libre sonaba ben. O aire libre, pois eu creo que sona ben. Para mí que sona ben, eh? Sí. É parecido, por exemplo, á cociña, ou eso, non haberá moita diferencia. E cando toca a gaita, en que pensa? Que se che vén á cabeza cando tocas? Oiches, tú pensarás que ao mellor vou pensando na peza. Pois casi non, eh? Porque eu sáleme daqui xa, isto xa sale, paf, sáleme, porque tú sabes letra, pero eu toco todo de oído. Eu non sei música ningunha. Nada. Mi sáleme pa, pa, sáleme así xa, paf, pa tocar, e sáleme todo así, como toco, sea ben ou sea mal. Claro. Pero improvisas moito nas cancións, me dá a impresión. Bueno, así, eu estou aí mirando como toco casi máis ben. Cando teño un fallo ben non sei, eu ben non sei, claro. Pero non me fai falta levar ir pensando, non, a mí sáleme todo xa tocao xa. Sáleme tocao, hai que tocalo, pero sáleme fácil. Eu sáleme facilísimo, eh. Dime unha cousa. E dime de verdad. Sí, hombre. Hai aquí arredondo outro gaiteiro como a ti, por aquí? Oh, hombre, hombre, eso é algo que me avisan todos, hombre. No, que usted que a túa técnica, a túa... No, eu, xa, eso, eu toco como outros máis ou menos, va. Non quero tampouco pasarme aí, no, no, cada un toca aquilo que sabe, o que aprendeu, eh. Eu non son mellor que a naide, non, eu son como os demais. Son todos os gaiteiros distintos? Sí, hombre. Hai diferencia, hombre, hai. Falando a cousa de verdad, pois, hai diferencia tocando, non? Sí, hai moita diferencia, hombre. Non tocan todos os gaiteiros igual, claro que non. Claro. A ti como che gusta? Hombre, gústame que toquen ben, eh. No, pero a ti <laughs> Verdad, eh? Como che gusta tocar? Eu gústame tocar así como toco eu, as pezas moi picadas. Chamámosle tocar a golpe, eso. E non sabes que fago isto aí, pa, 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 eh? Eso é tocar a golpe, eu chamaba antes tocar a golpe. Outros dicen picar as pezas, non sei. Eso era tocar a golpe. O sea, eso eu collino dun gaiteiro que había aí no Vilar da Cuiña, que tocaba o que quería, tocaba así, pa, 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 pa. Ah, que sí que tocaba, se cantaba. É que aquí había unha... Aquí sempre se tocou así, pechao e moi picao, non? Sí, porque eso pois, ven de herencia, eso ven de herencia, ven de saber, de unha sabiduría que hai aí, por exemplo, que che diga eu. Oíuse se gaiteiros, esto viña de todo, de tocar así, viña dun tal Andeu, que se chamaba Andeu. Ese Andeu era o gaiteiro que o mellor, seguramente en España. Ganou premios en Madrid, en Barcelona, bueno, sí, hombre. Aquel home sí que tocaba. E este do Vilar da Cuiña viña atrás de Andeu. E foi o que lle pisquei eu eso, este do Vilar da Cuiña. Sí, hombre, marchou para Buenos Aires tamén. Sí, cando tocaba cazábano, non? Ai, <laughs> como se digo, eh. Era un chavalillo eu, ya, e tocaba el naquel pueblo, que hai alí un daqueles pinos, que alí está o pueblo Estoupelo. Estaba el tocando alí na festa. E eu fun e xa levei a gaita, xa, pero eu non toquei, pero mirei pra el ben. Que cho digo, eu digo unha cousa por outra. Mirei pra el e lo papé. <laughs> Ai, gustaba, porque tocaba o que quería eu non toco menos, va. Tocar hai que ter mucha práctica. Eu agora, pois, toco menos. A tocar, ves, sabes, ti se es gaiteiro tamén, pois hai que ter mucha práctica, se non hai fallos, se hai fallos a feo. Aí xa, claro. Porque os fallos hoy vense máis fácil que algún día. Despois un solista, estuveras con batería aí ao teu lado, cambia tamén moito, hai outro ritmo xa, eh. Sí, hombre, xa verás cando veña Pablo, xa verás. Xa verás como salía cousa aí. É importante a... Hombre, claro, sí, hombre. Importantísimo pa mí, ademais. Uf. Sí, hombre. Pois Pablo conoce as miñas pezas moi ben. E está de tocar comigo, porque eu toquei moito en Santiago, hombre. Levoume el tocar a Santiago moitas veces. Pero que abaixo. Vamos ahora todos. Que lle dá a batería a unha peza? Como? Que lle dá a percusión? Ah. Por que dices que é importantísimo? Que lle dá? Eu non sei, mira, que che vou dicir. Eu collo outro ritmo casi. Pero un ritmo bonito, porque claro, de un que sabe tocar como Pablo, a caixa, pois xa tocas con moito menos afán, non sabes? Porque el, hai un acompañamiento, hai unha xuntanza de caixa e gaita, entonces tocando, pois, levando o ritmo, aí está a cousa, é o ritmo, que hai un ritmo diferente a tocar un solo, porque se toca un solo, pois leva outro ritmo máis despacio, máis... Eu véxola así, por exemplo, eu véxola así, e creo que é verdad, eh. Si, tocando a caixa ou a batería, eso cambia de casi de todo eso. Hai outro ritmo, máis bonito, pa min, máis bonito. E un solista é pouca cousa, <laughs> claro. Ti estás contento ca túa forma ahora de tocar a gaita, digo, despois de toda a vida? Sí, eu estou contento, sí. Eu sei que non toco da forma que ten Pablo, nin Bieito, nin todos esos por aí, que son moi bos gaiteiros. Susana tira a tocar aquí aínda, eh. Susana que foi de aquí e tira a tocar, porque logo hai moitos gaiteiros de aquí. Pero eu gústame a miña forma de tocar, sí. Eu cando me vou a tocar, é feo que o diga, pero a xente mira algo. <laughs> E onde fomos tocar a Asturias. Había gaiteiros aí bastante buenos gaiteiros, bueno, toquei despois. Pero tuve a gran suerte, Xexo, que tocaron os rapaces de Vigo comigo. Tocaban as gaitas, pero tocaban o tambor. Un tocou o tambor e outro tocou o bombo. E outro tocou a pandeireta. Mira, empezamos a tocar. Aquelo agrupouse a festa toda alí, eh. Eu vigilábaos, e subíanse, e uns por os outros, quen é ese? É Fonsagrada, é Fonsagrada. <laughs> Digo máis, e hacer, vai collendo todo, eso non poñais. <laughs> Non quero eu tal, que me estou enfrentando, non quero eu eso, non debería dicilo eu xa. Moi ben. Ala. Vamos pa nosa casiña.